Representantes das distintas agrupacións do PSDG na comarca do Barbanza e tamén de Noia fixeron esta mañá unha chamada a participación na gran mobilización convocada para mañá sábado na Pobra para mostrar o seu rexeitamento ao macroproxecto de Altri. Dende aquí facemos un chamamento a todos os veciños do Barbanza para que mañán ás 12 da mañá na Pobra manifesten o seu reproche á instalación desta empresa que vemos que pouco a pouco é un proxecto que está cada día collendo máis forza e que temos que intentar parar por todos os medios que teñamos á nosa disposición. Mañán vaise escenificar na Pobra a repulsa que teñen axentes do mar, axentes do Barbanza e axentes de toda Galicia contra a instalación desta empresa. Desde aquí animamos a todo o mundo a que reflexione sobre a importancia do que estamos a falar e que se manifeste mañán en contra da instalación de Altri ás beiras do río Ulla. Os socialistas barbanzáns inciden en que o impacto negativo deste proxecto para a nosa comarca sería terrible, xa que se poría en serio risco a calidade da auga do río Ulla e por extensión a da ría de Arousa, o principal motor económico da nosa contorna. Generacionalmente, desde fai moitos anos, vivimos de cara e para o mar. Dependemos do mar para a nosa subsistencia, non só a nivel productivo os acuicultores, os mariscadores, os pescadores, non. Todo o tecido empresarial da comarca do Barbanza vive gracias á explotación do mar, co cual é por iso que digo que se para Galicia pode ser unha fenda, para o Barbanza pode ser vital o comercio, a industria, os servicios, calquera tipo de actividade empresarial veríase directamente afectada por calquera tipo de contaminación provocado por esta empresa. O risco que supón a instalación de Altri ás beiras do río Ulla non compensa de ningunha maneira o que nos estamos a xogar.